Estas cousas blancas que estou quitando hoxe das redes, como saberá moita xente, en especial os que se dedican á pesca e ao marisqueo como a min, son conchas de arola. A arola é un molusco bivalvo, unha especie de ameixa moi grande que vive enterrada nos fondos de area e que lle encanta aos pulpos. Como sei isto? Pois porque os mariñeiros ás veces, cando botamos as nosas redes en fondos de area, pode ser que nos veña algún pulpo cos raxos cargados de navallas e de arolas. Como sabedes, tanto as navallas como as arolas teñen unhas conchas protectoras moi duras, pero o pulpo, ca forza dos raxos, ábreas para poder comer o que ten no seu interior, porque ao pulpo encanta o marisco e é moi goloso. En cambio, este molusco, estas arolas, non son moi cotizadas, non son moi valoradas pola xente, polo menos na miña zona. Entonces non se suelen comercializar que eu sepa. Cando botamos as nosas redes neses fondos de area, suelen nos vir asadías, lenguados, rodaballos, sentolas, raias, e no medio tamén veñen conchas de arola vacías. Pode ser das que morren de vellas ou das que os pulpos comeron. Outras veces temos máis mala suerte e veñen as redes sin nada de peixe a marisco e veñen as conchas de arola sueltas sin nada. E isto faime recordar o que me decía miña nai de pequeniño, de que cando me poñía un plato de comida eu me poñía refunfuñón e non a quería comer, ou me poñía a apartar cousas do plato con mala cara e tardaba 7 horas para comer, miña nai berrábame e decíame: ai, que sinvergüenza eres, non sabes valorar a comida ni sabes valorar as cousas, ti aínda has de comer arolas. Que quería decir con isto? Pois bueno, que cando temos a xente, cando temos de todo, cando temos en abundancia, non valoramos as cousas, pensamos que sempre vai a ser así. De feito, incluso pode pasar que por non coidar das cousas que demos sin elas e que chegue o día, pois que teñamos que comer arolas, ou que é o mismo, que non teñamos nada para comer. Isto o que nos fai pensar é que debemos de valorar as cousas, non é o esforzo de quen non las dá, porque pode chegar o día que non as teñamos. Pero, mentras tanto, ojalá que nunca nos pase e que sempre teñamos abundancia tanto de peixe no mar, como cousas en terra, como comida en riba do plato.